Os amigos do Alleo volveron a facer das súas desta volta no concello de Valga. Os ladróns achegáronse ata as fervenzas de Pedrafita e ali sustraeron 100 metros do valo de madeira que protexe a cascada. Lamentablemente temos que dicir que sigue habendo personas que lle gusta o Alleo e polo tanto pois o que fixeron foi roubar parte da barandilla que temos, unha parte da barandilla que temos nas fervenzas de Pedrafita, que por outro lado se habían restaurado na súa totalidade. A zona fora rehabilitada recentemente nun proxecto levado a cabo conxuntamente por varias administracións. O treito roubado coincide cunhas das zonas máis perigosas da fervenza. A zona de baixada, que é unha zona precisamente perigosa, non? Para iso se puxeron, para a seguridade das persoas que son moitas as que están visitando as fervenzas de Pedrafita e de Raxoi. E, bueno, pois agora quedan descubertas, non? Por as actuacións desta xente. Dende o Concello sospeitan que os ladróns estaban perfectamente organizados. Porque iso non foi trasladado nun turismo, iso ven un camión, ou polo volume, un camión, ou unha furgoneta ou un remolque. Por iso piden axuda á veciñanza por se alguén descubre algo para informar á Policía Nacional. Alguén ve que estén instalando ese tipo de vallas en algunha finca ou algo, non? Porque imagino que eso para arder non foi, eso seguro que foi para utilizar e poñer. O Concello xa puxa a denuncia correspondente na Policía Nacional e o roubo xa está en mans dos axentes que investigan o caso. O goberno local tampouco descarta poñer cámaras na zona ante os ataques vandálicos que sofren constantemente.